Boa tarde a todas e todos os asistentes a esta sala de plenos, ás persoas que nos estades a ver a través da canle de YouTube e aos compañeiros e compañeiras, concelleiros e concelleiras. Ben, empezamos este pleno ordinario do mes de marzo que na súa parte resolutiva, como punto número 1, ten a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se alguén quere facer algún comentario. Sí, se nos permite, señora alcaldesa. Queremos que conste na acta do día de hoxe a vulneración da normativa cometida de forma totalmente intencionada pola señora López Moreno con respecto ao ordenamento xurídico e regulamentario do Pleno da Corporación no pasado 2 de marzo. A presidenta desta corporación plenaria aproveitou os minutos finais do último pleno para facer un discurso máis propio dunha campaña política que é dun pleno corporativo, tocando temas que non estaban incluídos na orde do día e que non foron votados para ser incluídos de forma extraordinaria nesa orde do día. Lembrámoslle que terá certa liberdade de palabra, non é óbice para que poda falar do que lle pareza cando lle pareza, xa que precisamente vostede é a que debe dar exemplo e cumprir coa normativa vixente e non tratar de vulnerala de forma constante, só para satisfacer a súa vanidade e xustificar as súas neglixencias na xestión. Pois iso é máis propio dunha persoa déspota e o único que demostra, unha vez máis, é que o cargo lle queda moi grande. Moitas gracias. Gracias a vostede, señor Rouco. Procedemos á votación do punto número 1. Votos a favor? Vale. 8 votos a favor. Abstencións? 7, perdón, sí. Bueno, que houbo, non sei, votou solamente o señor Rouco a favor con nós, co cal serían 8 votos a favor. Abstencións? Vale, 5 abstencións. En contra, ningún. Punto número 2, o expediente 299 do presente ano é a cesión de uso do local sito na Rúa do Río número 10 á Federación Galega de Fútbol. Para isto paso a palabra ao meu compañeiro, señor Fernández. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, pues, como ben di a alcaldesa, do que se trata este punto de cederlle o local que é na Rúa do Río, que xa está utilizando actualmente a Federación Galega de Fútbol, mediante un convenio que xa se fixera atrás, está caducado. O que traemos hoxe aquí é, bueno, pues, que o Pleno autorice a facer un novo convenio con unha duración de 10 anos para cederlle ese local á Federación. Entendemos que é importante para o pobo, pola repercusión que ten, tanto a nivel social como a nivel económico tamén para o pobo, por ter a sede da Federación Galega de Fútbol aquí en Burela. Eu creo que evitamos desplazamentos a veciños a outras localidades, posto que a sede, se non estuvera en Burela, pois evidentemente tería unha sede na Mariña. Nosotros entendemos que é importante que teña aquí en Burela. E, basicamente, pois, trátase deso, de pedir autorización ao Pleno para facer ese convenio. Nada máis. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Nesta ocasión será o meu compañeiro Félix Martins quen expoña a nosa postura neste punto. Moi boas tardes. Bueno, cando unha institución como a Federación Galega de Fútbol fai unha petición de cesión de local en Burela, claro que é unha cousa moi importante. É moi beneficiario tanto para os veciños como para o pobo, e incluso para a Mariña. Porque non é o mismo ir a Lugo e ter que facer un curso ou unha charla formativa que terla aquí na Mariña, que tanto para os clubs da Mariña e pois, que queran facer o curso é beneficiario. Eso é unha boa noticia, que a Federación Galega de Fútbol queira seguir instalado aquí en Burela. Revisando a documentación, encontramos que o Concello ten convenio coa Federación dende o 2017 e cédelle un local na Cae do Río. O 29 de maio de 2025 a Federación fai unha petición de cesión do local, donde xa está dende o 2017, explicándose os motivos polos que quere esa cesión. Fai o seu traballo, é moi bon traballo. O Concello, a día de hoxe, non contestou de forma oficial, cando o Concello día 1 ou 2, non me recordo ahora mismo, publicou unha foto agradecendo á Federación por vir facer un curso de entrenadores en Burela, cando o curso xa se iniciara a comenzos do principios de outubro de 2025. Para acceder a un local de propiedade municipal hai que cumprir uns requisitos. Un deles que ten é pasar por pleno,
e ser aprobado pola maioría. Entón, o Concello que está incumplindo unha ilegalidade, porque dende a finales de 2025 ata a día de hoxe a Federación está impartindo clases no dito local. Porque se tan bo é e se tantos beneficios trae para Burela de forma directa e indirecta, non se lle agilizou a petición á Federación para ter acceso de forma formal e legal nese local. Como desde 29 de maio de 2025 non se solucionou ese problema, esta é a forma de traballar que temos aquí no goberno, un goberno que está formado polo bipartido PSOE e BDG. Isto é traballar. Unha vez máis, vamos tarde, mal e arrastro. 11 meses para solucionar un problema. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, isto é un convenio que se quere formalizar coa Real Federación Galega de Fútbol para a cesión dun local. Dende que se formalizou o anterior convenio, ten fructificado unha boa relación entre as entidades deportivas da vila, o Concello e a propia Federación. Nós creemos que foi positivo, incluso había problemáticas que había como a xestión das licencias federativas tense migrado nese aspecto, no que nós tamén fixemos bastante fincapé, visto isto, é que a relación é positiva, creemos que ten que ser positiva, porque, evidentemente, como se indica no expediente, Burela é o Concello con maior número de licencias da Mariña, o Concello de Burela, as entidades deportivas de Burela e a Federación de Fútbol están condenadas a entenderse, entón, creemos que o lógico este entendemento é que se fagan os trámites oportunos para esta cesión, esta colaboración entre o Concello e a Federación, e nós estamos, evidentemente, a favor, nada máis pola do hora. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora presidenta. Boa tarde tamén ao resto de concelleiros, concelleiras, público aquí presente e que nos poida estar seguindo a través dos medios telemáticos. Ben, varias cousiñas. A primeira é, lóxicamente, que non estamos en contra de que ceder un local propiedade do Concello Burela á Federación Galega de Fútbol pois parecenos positivo, non estamos en contra diso, pero sí que nos surxen varias preguntas que estamos vendo ao largo de todo este expediente. A primeira é a que acaba de decir o señor Fernández. Aquí no punto da orde do día temos, cito literalmente, expediente 299/2026, cesión de uso do local sito na Rúa do Río, número 10, á Federación Galega de Fútbol. Sin embargo, o señor Fernández, agora no seu turno de palabra, dixo que se iba a aprobar para facer un convenio. Entón non entendo moi ben que é o que vamos a aprobar aquí, se vamos a aprobar directamente esa cesión ou se vamos a aprobar que se inicien os trámites pois para facer un convenio para esta cesión. Ben, despois quería seguir facendo unhas preguntas porque non as puiden facer o luns, no día das comisións non puiden facer estas preguntas, entón vou aproveitar para facelas hoxe. Agardo que, bueno, non sei se agardar que se me vai responder ou non, pero eu vou nas facer. E as preguntas eran as seguintes. Éramos conscientes de que había un convenio firmado en anteriores mandatos, como ben dixo e ben me claro agora o señor Félix Martins, pero eu o lunes non descoñecía exactamente cando eran as fechas, pero sí que sabía que había un convenio. Entón, na comisión de informativa preguntei si este trámite era unha renovación ou era un novo convenio. Ao que se respondeu que non era unha renovación porque o convenio non estaba en vigor, que era un novo convenio. A seguinte pregunta foi cando rematara ese convenio. A resposta foron dúas. A primeira, que non sabían cando rematara ese convenio, e a segunda, que esas preguntas non eran temas para tratar neste expediente, polo que desistín da miña intervención para seguir realizando preguntas. Ahora, como dixo o señor Martins, pois, efectivamente, foi en maio de 2025 cando rematou este convenio, non? Alegóuseme que eran preguntas que non correspondían a este trámite. Xudguen vostedes se son preguntas que corresponden ou non, ou teñen que ver con este trámite ou non. Como digo, non estamos en contra de que se faga esta cesión. Non sei
que explícame, por favor, se é simplemente a cesión ou se vai facer un convenio, porque mirando aquí nos informes presentes non vimos ningún convenio como tal, simplemente en algún dos párrafos vimos que simplemente se dice que se vai ceder este local durante 10 anos, non hai ningún outro tipo de cláusula, nin acordo, nin característica de concesión, simplemente se menciona que se vai facer cesión durante 10 anos. Eu non catalogaría estes párrafos como convenios, así como tal, non? Entón, rogo que se me conteste. E polo de momento, nada máis. Moitas grazas. Señor Fernández. Bueno, como estamos todos de acordo, pois vexo que esta proposta vai seguir adiante, que é o máis importante de todo, a parte do ruído. De todas formas, se leen a documentación do pleno, xa o pon aquí no punto 4, do que se trata hoxe de facultar a Alcaldía do Concello de Burela para a formalización do convenio coa Federación Galega de Fútbol. Isto é o que estamos aprobándose aquí, non hai outro problema, nin outro rollo. Efectivamente, había un convenio xa firmado anteriormente e caducou, eran 4 anos máis 2, había un convenio, 6 anos, bueno, sí que a verdade que non se solicitou por ninguna das dúas partes a renovación do mismo, pois estamos os equipos para facer ese novo convenio e poder facelo da mellor maneira. Nada máis, en principio xa digo, agradecer o apoio a esta proposta. Señor Martins. Sí, unha cousa nada máis que teño para dicir é para a Federación Galega de Fútbol que cando faiga unha selección da Galega que teña en cuenta que a provincia de Lugo ten moi bons xogadores nos que poden acudir a esa selección. Moitas gracias. Señor Pillado. Si, ben, por engadir tamén poderíamos pedir á Federación Galega de Fútbol que considera a Mariña tamén para facer seleccións como hai noutras comarcas, pero eso xa é un ámbito máis técnico que non creo que non nos compete neste pleno, pero eu tamén me sumo a esa demanda do señor Félix Martins. E, bueno, creo que dentro desta colaboración son propostas que poderemos facer e poderemos levar a cabo para mellorar e promocionar o deporte na nosa comarca e estando de acordo nada máis. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Vamos a facer ruído logo. Ben, efectivamente, entón, señor Fernández, apróbanse as dúas cousas. Apróbase a cesión por un prazo de 10 anos e apróbase facultar á alcaldía para facer un convenio novo. Entendo ben, así? Non me contesta. Bueno. Sí, moito máis non teño que engadir, simplemente pois eso. Vou intervir só un segundiño. O que se aproba sempre en calquera pleno, en calquera punto, é a proposta de resolución e ten 5 puntos en realidade. Leulle o cuarto ao meu compañeiro, pero son 5 puntos que están aquí para contestarlle. Entón, a resposta é sí, logo. A resposta é que se aprobaría, primeiro, aprobar inicialmente a cesión gratuita do uso de inmoble situado na Rúa do Río 10, entre planta do Concello de Burela, citamos a referencia catastral, inventariado con ficha número no Inventario Xeral de Bens e Dereitos. Segundo, someter o expediente a un período de información pública co prazo de 20 días mediante un anuncio no boletín oficial. Terceiro, acordar que no caso de que non fosen formuladas alegacións no antedito prazo se entenderá automáticamente definitivo o presente acordo. Cuarto, facultar á Alcaldía do Concello de Burela para a formalización de convenio coa Federación Galega de Fútbol. E quinto, notificar a Federación Galega de Fútbol. Ese sería o texto, o acordo, os 5 puntos que votamos. Continúe, se quere. Sí, claro que quero, señora alcaldesa, estaba esperando que me dese a palabra. Bueno, entón a resposta é sí, apróbase a cesión por un prazo de 10 anos e apróbase pois que se formalice, o sea, facultar á alcaldía para a formalización dun convenio coa Federación Galega de Fútbol. A resposta era sinxela, era sí, son as dúas. Outra cousa que preguntáramos o luns e que non se nos contestou foi o motivo de por que non se renovou en tempo este convenio. E como ben explicou o señor Martins, pois ese convenio rematou en maio de 2025 e non se quixo facer unha renovación pois hasta agora. Os motivos descoñecémolos. Non creo que nos vayan a contestar cales son os motivos de porque xa non se fixo nese prazo, porque como ben dixo, insisto, o señor Martins,
parece ser que seguiron empregando ese local sin ter legalmente un soporte de cesión. O dito, por que contei todo isto das preguntas que fixen o luns? Bueno, pois para que nos esteña a ver sexa consciente de que moitas veces o goberno deste Concello que nos achaca a oposición de que non preguntamos, non nos informamos, non facemos a nosa labor, pois faltan á verdade, non? E sobre todo pois con esas respostas nunha comisión de informativa que nos dicían que pois que non sabían, que non tiñan resposta a esas preguntas porque non as sabían, e se queríamos saber algo que o preguntásemos, que o pedísemos por sede electrónica. E nada máis. Moitas grazas. Está faltando a verdade. Cando traemos algo a pleno, o que se trae a pleno é esta documentación que era a que estaba ali na comisión. Estaba preguntando por un convenio anterior que non ten que ver co que hoxe aprobamos. Simplemente pasamos a votar. Votos a favor que entendo que vai a ser unánime. Non? Vale, son 12 a favor, abstención, unha abstención. Ben, pasamos ao seguinte punto. Neste caso traemos dous expedientes, son o expediente 2169 do ano 25 e o expediente 2171 do ano 25. O primeiro é a ordenanza fiscal número 12, a taxa por prestación do servizo de sumidoiro, e outro expediente é a taxa pola distribución de auga, incluídos os dereitos de enganche, colocación e utilización de contadores. Na comisión informativa acordamos todos os grupos a facer un debate conxunto e despois, evidentemente, votaremos por separado, así que lle paso a palabra neste caso ao señor Fernández. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, pois como ben dixo a alcaldesa, o que traemos aquí é a actualización conforme ao prego do contrato que temos con Espina del Fin na súa cláusula 8, concretamente, que, bueno, que marca o que é a actualización das tarifas de auga conforme o IPC entre agosto e agosto, que neste caso correspondería a un 2,7%. Como digo, pois, simplemente é aplicar o contrato que temos con Espina del Fin, sin máis. Ben, señor Rouco. Sí, moitas gracias. Unha vez máis, o tempo vai acabar dándonos a razón aos membros do Grupo Municipal Popular. Hai unhas semanas trouxose ao pleno un presuposto no que podía comprobarse unha subida clara dos impostos municipais. Nese momento dixemos que dito presuposto non era realista, xa que, entre outras cousas, ademais dos impostos municipais, tamén ian subir necesariamente a recadación por tasas municipais. E iso non se reflexaba no presuposto. A luz do que vostedes traen aquí, é imposible que haxa alguén que crea que vostedes reflexaron o que vostedes reflexaron no presuposto. É evidente que se esta taxa, unha das principais tasas que se descarga aos veciños e veciñas de Burela, sube, ademais de outras que necesariamente van ter que traer ao pleno en vindeiras datas, o apartado de recadación por tasas municipais ten que subir sí ou sí, a diferencia do que vostedes reflexaron no presuposto. Logo, vostedes mentironlle públicamente, unha vez máis, aos veciños e veciñas de Burela. Dende que vostede goberna, señora López Moreno, esta taxa subiu alrededor dun 22%. En números gordos, alrededor dun 22%, dende o ano 2023. Non é unha contía desdeñable, o que demostra que vostedes non teñen ningún reparo en sangrar a tasas e impostos aos veciños e veciñas da nosa vila, simplemente para engordar as arcas municipais sen que isto se traduza en proxectos de calado para Burela. Se esta é a forma que vostedes teñen de axudar aos veciños e veciñas de Burela nun momento contextual de crise, que Deus nos colla confesados. Moitas gracias. Señor Pillado. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, basicamente o que se trae aquí é a aplicación do IPC de dúas taxas e os informes técnicos preceptivos son favorables, todo, pois, a lei marca que se aplica o IPC según o que marca o contrato. Eu creo que neste aspecto hai que ser coherentes. Isto xa eu tiño dito ao seu profesor, o señor Roco, o señor González Barcia, porque ele tiña a costume, vicio, chámolle como queira, de cando o IPC era positivo decir que era unha aplicación do IPC e cando o IPC era negativo decir que estaba baixando os impostos. Entón hai que ser coherentes. Se se aplica o IPC, aplicar o IPC. Se o IPC é negativo, pois aplica o IPC, se xa é negativo, e se o IPC é positivo, aplica o IPC. Outra cousa é que a subida vai por encima ou por debaixo diso que marca o IPC, entón se que é unha subida ou unha baixada de impostos. Por ser coherentes, porque eu, cando estaba na oposición, a pesar de estar na oposición, non se me ocurría se se aplicaba o IPC dicir que era unha subida de impostos ou se se baixaba escondelo dicir que era
aplicación do IPC, hai que manter un criterio. Logo fala, claro, fala ahora vostede da subida do 22%, facendo referencia ás anteriores subidas que se fixaron, claro, que aquelas subidas tan pronunciadas levaronse a cabo de non aplicar o IPC en outros tempos. Eso de non aplicar o IPC levou a que houbera que levar a cabo subidas tan pronunciadas, por iso creemos que o responsable é o coherente é facer unha aplicación do IPC con marca o contrato, e logo fala do contexto da crise, pero se vostede, a crise é derivada dunha guerra que vostedes están apoiando. O seu partido, o Partido Popular, está apoiando esa guerra que é que nos trae esa crise, e vostedes piden medidas ou decir que non estamos á altura nese momento de crise, cando é algo que vostedes están apoiando. Entón, antes de falar así de forma tan gratuita, miren ben o que din antes de acusarnos esas cousas. Nada máis, evidentemente, nós estamos a favor. Moitas gracias. Señor Iroa. Sí, moitas gracias, señora presidenta. Ben, o que podría ser noutras ocasións un simple trámite, como ben se dixo, pois unha actualización do prezo desta taxa con unha suba, pódese pintar do color que queira, pero ao fin e ao cabo vai ser unha suba na taxa de sumidoiros e de enganche. E o que podría ser pois, simplemente un trámite, nesta ocasión pois, non podemos estar de acordo con isto. E non podemos estar de acordo non por este trámite en concreto en sí, sino por como se van dando todos estes conceptos desde que, pois, como ben dixo o señor Pillado, desde unhas situacións nos que non se aplicaban eses impostos. Eu, personalmente, teño que recoñecer pois, que os partidos de izquierda, neste caso o PSOE, o BNG, pero sobre todo o PSOE, fan algo moi ben, que é construir un relato. Anteriormente, pois, no mundo da política, pois, analizábanse as situacións e intentábase buscar un punto de consenso para favorecer a maioría da población, pero eso cambiou. Eso cambiou no PSOE e agora pois, o que fan é encontran o seu interés e a partir de aí construyen un argumento, construyen un relato moi bonito que eu recoñezo que funcione, que realmente hai moita xente pois, que lles chega a comprar ese relato, non? Que pasaba anteriormente? Pois que se dicía, non vamos subir estes impostos, vamos deixar aquí porque non podemos facerlles aos veciños de Burela pagarlles máis taxas nunha situación complicada, non podemos facer... Todo o mundo o comprou. Pero hai algo realmente duro que é o paso do tempo. Cando o paso do tempo pois, pon a cada quen no seu lugar, vemos que eses relatos caen polo seu propio peso. E aquí nos atopamos xa pois, en anteriores anos, concretamente desde o comezo deste mandato, onde eses impostos que non iba a pagar o veciño, pois agora tenos que pagar todos xuntos, non? Hai que facer unha subida, non fixen o cálculo exacto, pero a mí tamén me sale pois, máis dun 20% nestas taxas. Non sabría decir exactamente canto, pero máis dun 20% sí que me sale a subida destas taxas. E agora venden que isto é o que hai que facer, que é o necesario pois, para cadrar as contas, porque hai que facelo, porque temos que recaudar, temos que facer isto, temos que facer outro, e venden ese relato de novo, pero, por sorte ou por desgracia, non se pode enganar a todos todo o tempo. Moitas grazas. Señor Fernández. Bueno, creado o relato do señor Iroa, parece moi ben. Aquí en ningún caso se subeu absolutamente nada que non houbera que subir por contrato. É o que está marcado no contrato. Eu non sei, o PP que gobernou máis tempo, o señor Rouco non, nin vai gobernar, seguramente, pero, quer dizer, o PP gobernou aquí e subeu que estaba marcado o contrato, porque para eso se fai os contratos, para cumplilos. Xa digo, en ningún caso o Concello subeu absolutamente ningún punto máis do que estaba marcado no contrato, que neste caso sería aplicar os IPCs entre agosto e agosto, que foi o que se fixou sempre, cando foron negativos, por baixouse, e cando foron positivos, subeuse. Houve un ano que se decideu non aplicar esa subida por as circunstancias do Covid, como xa explicamos moitas veces aquí neste pleno, pero evidentemente o contrato hai que cumplilo. Se a proposta é que non subimos isto, que non admitimos esta subida, pois non pasa nada. A empresa irá ao xulgado e evidentemente gananos o xuicio porque está firmado. Firmou, o sea, gobernou o PP, gobernou o PSOE, gobernou o Bloque, é que decir, sempre se aplicou eso porque é o que está firmado. O sea que demagogias, por favor, non engañen aos veciños porque, xa digo, o PP estuvo gobernando aquí e aplicou a taxa como non lle quedaba outro remedio que aplicar, nada máis. Señor Rouco.
Sí, moitas gracias. Non sei se estuveron atentos ás intervencións os veciños e veciñas que nos están a seguir aquí no pleno, os que están nas súas casas. No punto anterior, o señor Fernández Rei falaba de ruído. Referíase precisamente a isto que está facendo ele agora, e máis o señor Villado Mon. Eso chamase ruído. Acaba de dicir hai un momento o señor Pillado Mon que o Partido Popular está a favor da guerra. Quero recordar que non hai moito, non sei, estes días pasados, públicamente, no Congreso dos Diputados, se non me equivoco, o presidente Feijóo, o presidente do Partido Popular, o señor Feijóo, dixo públicamente que estaba en contra da guerra. Creo lembralo, Non sei, vostede que tan informado está, que curioso que non sepa isto. Que curioso, señor Villado Mon. Un home tan listo como a vostede non sabe isto. Independentemente disso, xa lle digo, aquí somos a agrupación local do Partido Popular de Burela. Xa demostramos en diversas ocasións que nós non somos servís con ninguén e que defendemos os intereses de Burela, aínda que sexa en contra dos criterios partidistas. Demostrámoslo varias veces neste pleno, no mandato anterior e máis neste mandato. Votando en contra dos dictados que marcaron noutros lugares. En varias ocasións. Pero vostede ten unha memoria esquiva. E nós xa lle dicimos que nós estamos en contra desta guerra de calquer guerra. Alto e claro, igual que o fixo o señor Feijóo no Congreso dos Deputados. A arrogancia é un mal endémico nesta corporación que cabalga cada vez máis, señor Fernández Rei, e a prepotencia non lle vai á zaga, señor Fernández Rei. Vostede, os seus desexos de que non gobernemos aquí en Burela, bueno, ao mellor se fan realidad, pero que nos van fomentar ou non, van ser os veciños e veciñas de Burela, non vostede. Quen sabe que vostede que non vai a gobernar en Burela? Porque non lle van a permitir os seus propios votantes, nin os seus propios afiliados. Sabe quen vai ser? Sí, vostede mesmo. Xa lle dixeron que non en varias ocasións. Xa sabe o que lle espera. Xa sabe o que lle espera. A guillotina está cerca. Penseo ben. No tocante ao tema deste pleno, neste punto da orde do día, dende o Grupo Municipal Popular, estamos totalmente en contra das subas impositivas, especialmente naquelas que non se traducen nunha mellora real no servicio ou que non serven para realizar proxectos que axuden a revitalizar a maltreita situación na que se atopa o Concello de Burela, que ano a ano ocupa a cola da lista dos concellos da Mariña en todas as enquisas que fan os medios de comunicación. Ano a ano estamos á cola das enquisas que fan os medios de comunicación. Por iso que de pouco serve subir os impostos, neste caso un 22% as tasas municipais, se despois isto non se traduce en algo rendible para a veciñanza de Burela. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, un pouco burdo da guillotina, porque aparte é maravilloso, vostede fai unha alegación á acta dicindo que a alcaldesa saltou o punto de orde do día e acaba falando de que o señor Fernández Rei vai ser alcalde ou non. Non, claro, é que é maravilloso. As normas e as leis para os demais con respecto á guerra, home, e non sigo todas as declaracións que fai o señor Feijóo, pero o señor Feijóo dixo que se alegraba da intervención en Irán, dixo que era positivo para a democracia e a liberdade. Eso non o dixen eu, dixo o señor Feijóo, pero non vai monopolizar o señor Feijóo o debate neste pleno do Concello de Burela, por sorte. E que vostedes, claro, que reinan na incoherencia, porque estes están dicindo, claro, se non aplicamos horas e 2% do IPC, igual dentro dun ano ou dous hai que aplicar un 8 ou un 9%, como xa pasou. Entón, claro, nós o creemos que o responsable é aplicar o IPC, que todo transcurra segundo o previsto no contrato, segundo o que é o responsable, e non ter que despois facer unha aplicación unha subida da taxa moito máis alta. Logo, o que me ten maravillado é o tema do relato, comezando por a esquerda construir o relato, só a esquerda, só como de non son de esquerdas nin de dereitas, senón todo o contrario, pois parte de aí, decir que a esquerda, como se a dereita non construirá o relato, que pasa, claro, aquí todos construimos un relato, temos que vir ao pleno, e temos que argumentar, porque aparte iso é positivo, que haxa un debate público e libre no que se construamos un relato, se argumente, o que pasa que feliz ou infelizmente, cada un fai no mellor ou peor. Entón, se ao mellor a algúns os costa máis construir o relato, non será culpa dos demais, senón que será de como cada un construe
construir o relato, é importante que cando se construa o relato que se base na verdade. Algo que a veces aquí no pleno deste Concello non acontece, pero bueno, ao final é que a esquerda construe un relato, non? Entón nós, evidentemente, como digo, e volvendo ao rego, polo que sexa non, temos que estar a favor desta subida desta aplicación do IPC, porque é o responsable o que marca a lei, e como decimos, para non ter que máis adiante facer unha subida moito máis drástica que prexudica aos veciños nada máis polo de agora. Señora Iruá. Moitas grazas, señor presidenta. Bueno, eu, personalmente, pois non sei se construí un relato mellor ou peor. Levo aquí pouco tempo, cando levo 13 anos como leva o señor Pillado, pois quizáis sepa, pois xa, tamén poñerlle flores a eses relatos e poder construir un que efectivamente chegue á xente aínda que non reflexe a realidade. Eu creo que non dixen mentira ninguna, se é o que insinuaba o señor Pillado, porque desde 2023 esta é a terceira suba destes impostos, máis dun 20%, eso non hai nada aquí que mo pode negar. Poden dicir, non, que se o IPC é negativo, non se sube, que se baixa. Bueno, neste caso é positivo e vai se subir un 2,7%, como dixo o señor Fernández. Por lo tanto, se sumamos todas estas subas que levamos de 2023, dá máis dun 20% nas taxas de sumidoiro e de enganche. Claro, dito así, non queda bonito. Volvendo aí ao tema de construir un relato, digo isto así e non queda bonito. Habrá xente que lle chegue, que se quedou con ese dato, pero outros, pois, gustaralles máis que lle digan non, é que temos que facer, porque senón, claro, vai vir a empresa, vai nos denunciar, non foron os primeiros, nin serán os últimos, xa lle digo agora, e claro, se vamos perder, como ao 100% dos casos que foron ao xulgado que eu coñezo que o Concello de Burela perdeu, e claro, non podemos facer outra cousa. Efectivamente, señor Fernández, o detalle non está nesta suba en concreto, o detalle está no que se fixo anteriormente, que aí é onde veñen todos os problemas. Vendeose que, non, por favor, vamos conxelar os impostos para que os veciños non paguen. Claro, para que os veciños non paguen naquele momento. Pasou o tempo, non se busca unha solución, porque unha solución podría ser botar man do remanente do Concello de Burela, que non sei canto hai, pronto será a noticia de que do remanente que temos aquí no Concello, xa que se aprobaron os presupostos no pleno anterior, pois agora salirá a noticia de que hai 5 millóns de euros de remanente, ou 10, ou 15, quen sabe? Pois naquele momento era cuestión de coller ese remanente e facerse cargo deses gastos, para que, efectivamente, despois os veciños e veciñas de Burela non teñan que asumir agora esta suba do 20%. Non é hoxe o que vimos aquí desta actualización do IPC que, como dixen, noutra ocasión, pois sería simplemente un trámite co que non estaríamos en contra. Pero recapitulando toda esta información, pois non podemos estar a favor da súa xestión. Moitas grazas. Ben, antes da votación, isto non é cuestión de relatos, é cuestión de datos. O IPC acumula. Entón, no ano 20, do 20 ao 21, o IPC subiu un 3,3%. Era ano da pandemia, en aquel momento decídese que se vai aplicar cero. Así que IPC aplicado 0, IPC pendente 3,3. En ese momento xérase unha débeda coa empresa de 18.168,53 euros, que se recordan os compañeiros e compañeiras que estaban aquí como concelleiros e concelleiras, trouxémolo a pleno e pagouse co remanente, efectivamente, para que esa débeda pendente pois, non a pagaran os veciños directamente, si coas súas propias arcas do Concello. No ano 21 e 22, se recordades, o IPC subira a un 10,5. O IPC acumula, é dicir, o IPC a aplicar que tiñamos en ese momento cos veciños e veciñas pola auga por un servicio que ten que subir o IPC, como sube absolutamente todo, xa era dun 14,2. Entón, IPC pendente, 14,2. Deuda que se xera 76.798,96. Esa deuda queda porque non se subiu durante ese ano, xerase esa débeda coa empresa e o IPC telo que seguir subindo. Ano seguinte, 22-23, sube un 2,6 o IPC. Teríamos que aplicar, nada máis chegar a este goberno, un 17,2%, porque era
o que non se había subido, que estábamos acumulando. Decídese aplicar en aquel momento un 9,6, a metade, e queda pendente máis da metade, queda pendente un 6,9. Xérase unha débeda de 67.803,20, que lle hai que sumar a débeda anterior de 76.798,96. O seguinte ano volvimos a aplicar. Hoxe, con isto, estamos ao día. Esa débeda existe e xa dixemos no anterior pleno no que subimos que esa débeda sí se vai a pagar con remanentes porque é o que debemos facer. Foi o que en aquel momento se fixo no ano da pandemia polos veciños, de decir, vale, non vamos a subir neste momento o IPC, pero é evidente que o hai que recuperar. Porque o IPC sube, non solamente en este servizo, sube en todos os servizos do noso país. Entón, non é como din vostedes, é cuestión de datos, de cifras, isto non pasa aquí, pasa en calquera servicio do noso país. Procedemos á votación. Votos a favor do primeiro punto, o punto número 3, expediente 2169, que é a taxa do sumidoiro. Votos a favor. 7 votos a favor, abstencións, 5 votos en contra, 1. E agora procedemos á votación do punto número 4, expediente 2171, que é a ordenanza fiscal 15. Votos a favor, 7 votos a favor, abstencións, 5 en contra, 1. Ben, na actividade de control traemos a dación de contas de acordos da Xunta de Goberno Local dende o presente ano a número 1 a número 3 e a dación de contas de decretos de alcaldía dende o número 46 ao 239. Na parte de mocións temos o expediente 524 e unha moción do Bloque Nacionalista Galego para garantir a prestación do servizo de emerxencias supramunicipais a través dos GES da Mariña e na provincia de Lugo, en defensa dos traballadores e traballadoras dos mesmos. Paso a palabra ao señor Pillado. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, é a moción para garantir a prestación do servizo de emerxencias supramunicipais a través dos GES na Mariña e na provincia de Lugo en defensa dos traballadores dos mesmos. Como ben saben, os grupos de emerxencias supramunicipais son equipos profesionais especializados que operan 24 horas ao día, 7 días á semana para proporcionar unha resposta rápida a emerxencias en zonas rurais. Nos últimos anos, as redes de GES da provincia de Lugo sofreu cambios e dificultades, con distintos casos de algúns grupos que deixaron de funcionar, por exemplo, o grupo que estaba en Cerva, que servía a Cerva e outros varios concellos, e dende fai un tempo a Mariña está sen servizo de emerxencia supramunicipal por decisión unilateral da alcaldesa de Cervo do Partido Popular. É unha situación singular que debe ser abordada de maneira inmediata ao tratarse dun servicio que pode ser recuperado tendo en conta que os seus efectivos continúan vinculados ao Concello, polo que resulta necesario analizar as condicións para a súa reapertura e reforzar a capacidade de resposta ante emerxencias na comarca da Mariña. É importante destacar que este GES, ademais do Concello de Cervo, prestaba os seus servicios tamén aos concellos de Alfoz, Valadouro, Foz, Burela e Xove, concellos que en total suman máis de 30.000 habitantes. Entón, é necesario urxente pois a reapertura inmediata deste GES nas debidas condicións para unha efectiva prestación do servizo e tamén nas debidas condicións laborais para os seus traballadores e traballadoras e polo que urxe que a Comisión de Seguimento do GES se reúna con máxima celeridade. Nós tivemos a ocasión de visitar as instalacións e estar cos traballadores e a parte da situación pois, de que está pechado e non dá o servizo é a situación que sofren os traballadores que eles evidentemente son traballadores dun servicio de emerxencia supramunicipal e non deberían estar traballando en outras tarefas que se están encomendando, por exemplo, cando foron os incendios no Concello veciño de Barreiros, mentras estaba ardendo o monte, eles estaban baldeando rúas, algo que non debería acontecer nunca, para que aparte o material esterilista se deteriorando, como eles non traballan ali, tampouco se le dá o mantemento, entón estáse desvalorizando ese material que é de bastante valor e ademais moi útil para o Concello de Cerro, para todos os concellos aos que se nos servía. Por iso creemos que, como aconteceu na Deputación de Lugo, onde houve un acordo unánime para retomar o servizo neste GES de Cervo, creemos que o responsable de todos os grupos, tendo en conta que é un servizo que tamén nos atañe ou tamén se nos serve ao Concello de Burela, creemos que é apoiar a moción e facer todo o posible pola reapertura deste servicio. Paso xa a ler os acordos da moción nesta primeira quenda.
Punto número 1, instar a Xunta de Galicia, as Diputacións Provinciais e a FEGAMP a convocar con carácter urxente a Comisión de Seguimento do Convenio dos GES co fin de avaliar o funcionamento actual do servizo. 2, solicitar que no marco desta comisión se aborde de maneira específica o pecho do GES de Cervo definindo as medidas necesarias para proceder á súa reapertura e garantir a cobertura efectiva da comarca da Mariña. Punto número 3, instar as administracións antes mencionadas a adoptar as medidas necesarias para garantir un servizo de emerxencias eficaz, coordinado e adaptado ás necesidades reais do territorio. E punto número 4, dar traslado do presente acordo á Xunta de Galicia, á FEGAMP, á Deputación Provincial de Lugo, á Comisión de Seguimento dos GES e ao Concello de Cervo para os efectos oportunos. Nada máis polo de agora. Moitas gracias. Ben, neste caso vou a ser eu mesma, nós imos a apoiar esta moción como non podía ser de outra maneira, como ben dixo o compañeiro, na Deputación de Lugo foi un acordo de unha proposta de goberno, tivemos ademais ali aos GES, a ver, falamos de emerxencias, falamos de seguridade, todos e todas os da Mariña sabemos que o GES de Cervo, que era moi importante, que era bueno, pois esencial para moitas das actuacións que hai na nosa comarca. Bueno, teño que dicir que ademais onte pois estiven co presidente Rueda e co conselleiro e sí que se vai a convocar esta comisión de seguimento ao volver de Semana Santa e ademais incluso vais a crear un grupo de traballo para estudiar esas zonas oscuras que hai non somente na nosa comarca, sino pois na provincia e con intención de favorecer, especialmente co de Cervo, a solicitude é clara, non? Pois que se faga, bueno, que se estudie polo menos en esa comisión de seguimento esa posibilidade que se reivindicaba de que foran 16 profesionais e non 12, isto pasa en outros GES, entón, pois estudiar un pouco con amplitude todos os servizos que hai para poder dotalos das necesidades e así cubrir a nosa comarca, así que votaremos a favor. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Aquí acaban de oír a primeira intervención do señor Pillado, no que quere trasladar a sensación de que a alcaldesa de Cervo pechou o GES por capricho. Esa é a sensación que quere trasladar, dixo de forma unilateral, tal. E reivindicou que había traballadores que estaban facendo funcións que non lles competen. Sabe que traballadores non fan ninguna función? Os que son despedidos. E sabe onde foron despedidos traballadores do GES? Noutros GES que pecharon en Galicia. Foron despedidos. A alcaldesa de Cervo, a señora Dolores García, asumiu o compromiso con eles de manter os seus salarios e reasignarlles outros postos de traballo para que non se foran á calle. Eu creo que iso foi unha boa labor, tendo en conta as circunstancias que se daban. Dende o ano 2021, a alcaldesa de Cervo, concello no que radica o servizo, dixo que non podía cumprir coa lei de prevención de riscos laborais sen contratar máis efectivos e pediu colaboración á Deputación de Lugo ata en 3 ocasións. Ata en 3 ocasións, dende o ano 2021. Para resolver a situación, xa que son as Diputacións Provinciais que, en segundo a Lei 5/2007, teñen a competencia exclusiva nesta cuestión para concellos de menos de 20.000 habitantes. E non só iso, senón que son as Deputacións, a FEGAM e a Xunta as únicas administracións que teñen a potestade para modificar ou asinar un novo convenio neste asunto. As únicas, Cal foi a solución aportada pola Diputación ante os escritos remitidos ata en 3 ocasións pola alcaldesa de Cervo? Ningunha. Oficialmente non lle responderon. Ningunha, tal é como declarou ela públicamente. Agora, pasado o tempo, un ano despois do peche do servicio, aparece esta moción do BNG que traen vostedes aquí para que haxa un diálogo constructivo entre as administracións e tratar de solucionar este asunto. E dende o Grupo Municipal Popular preguntámoslles: non houbera sido mellor haber tomado cartas no asunto antes de que se producira o peche? Non lle parece a vostede? Non houbera sido mellor deixar de arrastrar os pés dende a Diputación de Lugo e que tanto o PSOE como o BNG decidiran colaborar dende o minuto cero no que o Concello de Cervo lles pediu dita colaboración para resolver este asunto? Non houbera sido mellor, señor Pillado? Porque agora e non entón? Que mudou? Parece que o de arrastrar os pés á hora de xestionar é unha marca da casa dos gobernos bipartidos. Moitas gracias. Señor Iroa.
Sí, moitas grazas, señora presidenta. Ben, no tocante a este punto, a esta moción presentada polo BNG, pois poderíamos estar de acordo no que é o fondo do asunto, pois poder ter este servizo na comarca sería algo positivo, entendemos que sería algo positivo. Pero, bueno, o debate vexolle bastantes matices. Según a nosa información, pois tamén tiñamos entendido que o Concello de Cervo, que era onde se estaba a xestionar este servicio, pois, por diversos motivos non se podía facer cargo do mesmo e, principalmente, pois ese foi a razón pola que non se está a continuar con el. E claro, vendo isto, a min surxeme unha idea. Non sei se lle podo facer unha proposta ao señor Pillado, que sería aumentar un punto nesta moción, porque poderíamos, por exemplo, si tan importante é este servizo, si tan necesario, de poder traelo para Burela, que o Concello de Burela se fixase cargo deste servizo. Sería, pois, entendo que sería positivo. Non sei se o señor Pillado aceptaría, pois, eso un añadido, un punto máis, para que, non sei, que podría decir como instar ao Concello de Burela a abrir un expediente pois, para valorar se hai posibilidade de que este servizo de emerxencias pois se poda xestionar desde o noso Concello. Moitas grazas. Señor Fernández. Ai, perdón, señor Pillado. Ben, señor Eroa, ahora todos aquí construímos o relato con maior ou menor lucidez. Iso xa queda de parte dos veciños que están a hablar, pero aquí tamén se están a construir relatos, porque aquí parece que hai que defender o indefendible. O que ten que explicar a parte do seu relato o señor Rouco é se defende os intereses dos veciños e das veciñas de Burela, do conxunto do Concello de Burela, que está cun servicio perdido, ou defende os intereses partidistas da súa compañeira no Concello de Cervo, a señora alcaldesa de Cervo. Iso é o que ten que explicar, porque non quedou claro se o señor Rouco estaba defendendo os intereses do Concello de Burela ou os intereses do Partido Popular. Fala de que non se deu resposta aos escritos, sabe que non deu resposta? Que non lle deu resposta aos traballadores e as traballadoras foi a señora alcaldesa, que nos dixeron que dende que pechou o servizo o 1 de xaneiro de 2025 non lles respostou a nada e non falou con eles. Iso é o que nos dixeron os traballadores e as traballadoras. Mire, se vai a solucionar algo, mire, a culpa é do Bloque. Iso é unha mantra, xa hemos entendido, a culpa é do BNG. Se vai solucionar iso, e se vai reabrir o servizo, iso, a culpa quídese que é co do BNG. E se tan boa a alcaldesa de Cervo, facemos unha estatua aquí no Concello de Burela, se reabre o servicio, facemos unha estatua, pero que reabra o servizo. Se todo iso vai a solucionar, facémoslo, non hai problema ningún, pero creemos que non é cuestión diso, porque aparte pudemos comprobar ali o desleixo co que se trata o servizo, porque chegamos ali, fixamos a rolda de prensa ali diante das instalacións, e que estaba a porta aberta, non había naide, podías acceder tranquilamente ás instalacións, e que era un desleixo total e absoluto coas instalacións e co equipamento. A señora, non parecía que ao Concello de Cervo e a señora alcaldesa, con todos os respetos, se preocupara o máis mínimo o servizo. Ben, señor Eiroa, vostede fai unha proposta, eu podería entender, pero claro, aquí hai máis concellos implicados, hai unha comisión de seguimento que se vai a reunir, entón podese plantexar iso na comisión de seguimento, pero meter aquí na moción, que é unha moción que xa se levou á Deputación de Lugo, para aprobar isto, sen contar cos traballadores, que tamén é unha moción do que te defenden os traballadores, parecenos algo precipitado. Pódese propoñer na comisión de seguimento, podemos ali, os representantes que teñamos, que propoñan se a ubicación do Concello de Cervo é ideal ou non. Home, a instalación xa está no Concello de Cervo, os equipamentos están no Concello de Cervo. Podería ser mirar a futuro? Pódese mirar, pódese valorar. Pero neste momento queremos, ou humildemente, coa prevención que nos acostuma, creemos que é un pouco precipitado decir que se pode acoller o servicio no Concello de Burela, porque, como lle digo, as instalacións e o persoal pertence ao Concello de Cervo. Pódese valorar na comisión? Pois pode ser un punto que se leve á comisión. Xa sei por onde vai ir, xa sei a estrategia, non, que propoño algo, non o quero, pero home,
Esta é unha proposta que fan os traballadores, é unha proposta que xa se aprobou na Deputación Provincial de Lugo e creemos que un pouco puido propoñelo antes, puido dicir na comisión, puido mobilizar, como digo, puido me avisar antes e propoñémolo e mirámoslo de facer, pero aquí no pleno engadir ese punto eu creo que un pouco precipitado, algo que se pode traballar e se pode falar cando queira plantexámolo, pero é un pouco, digamos, vexo un pouco a desmán traer o servizo para o Concello de Cervo cando toda a instalación, todo o equipamento está ali e máis nada polo da hora. Moitas grazas. Ben, non moito máis que engadir, é unha moción, unha proposta de goberno que estivo na Deputación de Lugo, que foi aprobada por unanimidade, que foi aceptada, ademais, tanto pola Xunta como pola FEGAM. Vai a existir esa comisión de seguimento, vai haber un grupo de traballo a maiores para debatir este tema. Hai fío directo coa alcaldesa, eu persoalmente falei con ela, así que creo que non hai, creo que temos que ser constructivos e votar a favor, porque penso que entre todas as forzas políticas podemos chegar a unha solución. Nada máis, señor Rouco. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. De verdade, señor Pillado Mon, quere que falemos do desdeixo da equipación municipal? Quere que falemos diso? En serio? No Concello de Burela, por exemplo. Sabe vostede onde están os vehículos municipais hoxe en día? Algún deles. Sabe onde presta o servicio algún dos equipos municipais hoxe en día? O material municipal, onde se encontra? Parte del. En que concello se está prestando o servizo? Quere que falemos diso? Señor Rouco, se está ameazando ou dicindo algo, fale claramente, porque sempre deixa así no aire cuestións que non. Sexa claro, se ten algo que denunciar, denuncio, pero non solte sempre estas barbaridades. Gracias. Sí, moitas gracias. Alégrame que vostede teña un calificativo tan positivo sempre para min. E dixen aos meus compañeros antes de chegar aquí, a ver cantas veces me interrompe hoxe, a señora alcaldesa. Non lle vai ben, non dorme tranquila se non ten esas faltas de educación. Mire, nós, cando queiramos denunciar isto, habémolo facer, non se preocupe. Cando queiramos facer. Pero como nós si respetamos este pleno, isto non é un punto da orde do día, non imos a falar máis diso. Pero, se quere, ilustro yo ao señor Pillado Mon e comparamos. Non quero que se centre no punto da orde do día, se fai o favor. 2 veces. Eu apostei por 5 hoxe. 2 veces van. A ver, non me faga quedar mal, por favor, Bueno, novamente non respondeu absolutamente a ningunha das preguntas que lle fixen. Porque agora, porque non no seu momento, porque arrastrar tanto os pés para solucionar este asunto. Non respondeu a nada, algo que é habitual. Curiosamente, o mesmo que fixo a Deputación cando lle mandaron os escritos dentro do Concello de Cervo. Non contestaron. É curioso, O bipartidismo é o que ten. Dentro do Grupo Municipal Popular, a diferencia de vostedes, sempre estamos totalmente de acordo con que os concellos non perdan as competencias que asumiron no seu día, señora López Moreno. Sexa cal sexa a cor política do seu goberno. Polo tanto, estamos totalmente a favor de que nesta ocasión sí se colabore co Concello de Cervo, a ver se é verdade, para que este servizo tan necesario na nosa comarca se poda seguir prestando con todas as garantías legais. Sonalles iso. Garantías legais. Moitas gracias. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora presidenta. Ben, primeiro, quería facerlles un rogo, porque tanto o señor Pillado como a señora María del Carmen López Moreno referíronse a esta moción na Diputación de Lugo. Por sorte ou por desgracia, este grupo de momento non temos representación na Diputación de Lugo. Polo que lles rogo que se ciñan o que aquí se trae, os temas que se poden tratar no Concello de Burela, que é onde temos representación, e, se me queren contestar, ben, pero non aleguen a que isto se presentou na Diputación de Lugo, porque, como comprenderán, a día de hoxe non temos representación nesa administración. Falaba o señor Pillado, mire, señor Pillado, eu xa o dixen aquí moitas veces, eu non vivo desto, eu teño que atender a miña vida privada, teño que traballar, polas mañás non podo vir aos plenos extraordinarios, xa lles dixen que xa lles roguei varias veces que se puxeran en contacto comigo para ver se podíamos chegar a un acordo para xestionar ese horario deses plenos. Estou agardando, xa sei que non me van chamar, por suposto,
Pero, bueno, cada vez que vexan aquí unha cadeira baleira, acórdense pois, da mantendida, do diálogo que ten a señora presidenta. Como digo, eu non vivo desto, esta idea surxeume agora co devenir da conversación, da súa posición, do que dicen o resto de concelleiros. Digo, coño, se é un servicio tan importante, pois que agora non se pode facer, por que non se pode valorar traelo para Burela? Por que non se pode facer aquí en Burela? A excusa de medios, de persoal, todo eso podese adquirir. Non hai ningún problema en adquirir todo eso. Eu dixen, non traelo, sino valorar para traelo para aquí. Por que non se pode facer? E propoño agora, pois, porque non me dá a vida para máis. É máis, o ROF permite, hai un artigo que é facer unha emenda de engade in voce que o permite, polo tanto non estou cometendo ninguna irregularidade ni nada polo estilo. Simplemente, pois mire, é que non o puiden facer antes. Vostede comprenderao. Como digo, estando de acordo no fondo, pois que efectivamente é un servicio que sería positivo para a comarca, eu vexo máis, pois, como dixo o señor Fernández, pois para fazer un pouco de ruído entre uns e outros, aquí tráeme a Diputación cando eu non teño nada que ver, nin poido acceder a esa categoría, así que lles rogo, por favor, que se ciñan ás cousas do Concello de Burela. Moitas grazas. Señor Pillado, turno de peche. Ben, por aclarar, o primeiro de todo que quero aclarar é por defensa dos compañeiros da corporación que tamén traballan e non viven desto e están aquí en cada pleno extraordinario, porque o que dixo é mentira, vostede non ven porque non quere. A lei exime das obrigas laborais para vir aos plenos do Concello de Burela. Iso é o que di a lei. E calquera persoa que traballa está eximido do seu traballo para vir aos plenos. Xo dixo varias veces e poñome serio porque o que dice vostede é mentira. Porque hai compañeros que traballan e te saen do traballo e veñen ao pleno. Iso é así. Vostede non pode dicir que non van porque traballa. Iso non é así. Eu tamén, no seu momento, cando estaba na oposición, traballaba, salía do meu traballo e viña hasta aquí. Porque é a nosa obriga. E se non sabe, pois, no momento en que xurou o cargo, ou prometeu o cargo, debería saber. E logo, hai outra cousa. Vostede dice que non está na Deputación de Lugo. Aquí, a única deputada provincial que hai é a señora alcaldesa, que tamén é presidenta da Deputación. O resto non somos deputados provinciales e non estamos aquí. Que pasa? Os plenos da Deputación, como os do Concello de Burela, emítense, publicanse, están gravados e están á súa disposición. Entón, cando vostede prepara o pleno, pode ver, observar o que se falou nese pleno desa Diputación. Para iso hai que preparar os plenos. E hai que vir informado. É que xa non é a primeira vez que di estas cousas, de que non pode vir ao pleno extraordinario pola mañá, ou que sexa, o extraordinario, perdón, cando non é certo. A vostede, a lei exime das súas obrigas laborais para vir a este pleno. Porque aquí hai compañeros que, de feito, hai algún deles que ven de traballar. Entón, non pode dicir iso. Non pode dicir iso, porque o resto sí que teñen que salir de traballar e vir hasta aquí. Logo, con respecto ao que dixo o señor Rouco, calquera excusa é boa para atacar o Concello de Burela, porque calquera cousa lle serve para defender os intereses dunha compañeira de partido e atacar o que é o noso Concello, os intereses que deberían preocupar a vostede, que son os do Concello de Burela. Pero por iso que xa se descalifica vostede só con ese ton que emprega e con esas insinuacións que fai. Logo tamén dixo que dixo ya a señora alcaldesa que non lle fixera quedar mal. Queremos que non necesita o equipo do goberno do Concello de Burela para quedar mal, se queda mal vostede suiño, e dixo que non lle contestei as cousas que dixo, que o que digo é o que dixo, é como estructuro as miñas intervencións, decido eu e non decide vostede. Por moitos exabruptos que faga e que emita cando está nas súas intervencións, non van condicionar as miñas. Moitas grazas aos que apoyen a moción, máis nada polo de agora. Ben, procedemos á votación desta moción do Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor? 12 votos a favor, votos en contra, abstencións, unha abstención. Pasamos ao punto número 8, neste caso é o expediente 575 do presente ano. É unha moción do Grupo Municipal Popular instando ao Goberno Municipal de Burela para que saque a licitación pública de maneira urxente o contrato de limpeza dos centros escolares de Burela. Pasolle a palabra, señor Rouco. Sí, moitas grazas. Paso a ler a moción. A tenor da absoluta deixadez do Goberno Municipal de Burela á hora de sacar a concurso público tal e como procede segundo a Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público, o Grupo Municipal Popular do Concello de Burela propón a presente moción para a súa aprobación se procede polo Pleno Municipal co seguinte punto de acordo.
Instar de maneira urxente ao Goberno Municipal do Concello de Burela para que saque a licitación pública o contrato de limpeza dos centros escolares de Burela que ao longo de todo este mandato foi renovado en precario sin que este Goberno Municipal teña feito a demanda de poñer solución a esta irregularidade contractual. Esa é a moción e solicitamos o voto a favor para repoñer esta irregularidade. Moitas gracias. Señor Fernández. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, pues nosotros vamos a estar de acordo con esta moción. Vamos a explicar por que non estamos a favor. Principalmente por 3 puntos. Primeiro, pola redacción da propia moción. Esta moción non busca un acordo. Esta moción que busca é, pois eso, fala de eixadez, fala de que non busca un acordo para poder aprobarla. Estando de acordo na urxencia de sacar o contrato, ¿no? Que quede claro. Despois fala tamén de sacar o contrato só dos centros escolares. Non sabemos por qué. Porque o contrato de limpieza de interiores pois non é só de centros escolares, senón que é de máis centros no caso do Concello, bueno, centros municipales, que entra dentro de todo ese contrato. En terceiro lugar, porque é mentira que non esteja iniciado o expediente, porque xa está iniciado. Entón, por esos 3 motivos, nosotros vamos poder apoiar esta moción. Señor Pillado. Ben, moitas grazas. Un pouco na liña do que xa argumentou o compañeiro Fernández Rey, licitar, en todo caso, haberá que licitar a limpeza de todas as instalacións municipais, non só dos colexios. Hai máis instalacións municipais que están co mesmo contrato, entonces o que nos consta que se está a facer é intentando sacar adiante esa licitación e esa adjudicación. Entón, eso un pouco demostra esta moción que non lles importa tanto Burela ou as súas problemáticas como unha lea continua e o ruído que vamos vendo neste pleno que soen vostedes claras e que nós estamos en contra da moción, máis nada polo de agora. Grazas. Señor Eiroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Un pouco que decir. Sí que efectivamente hai un contrato que caducou, que non está en vigor. Este servizo estáse realizando en precario, xa leva varios anos realizándose en precario. Sí que é verdad que a lei entendo que obriga a que haxa un contrato que se actualice ese contrato e que se teña un contrato que se licite un contrato. E despois, a partir de aí, pois o resto son esas flores das que dixen antes, non? Non hai moito máis que engadir. Moitas gracias. Señor Rouca. Sí, moitas gracias. Entón, non están a favor da urxencia de sacar o contrato, esta licitación deste contrato. Non están a favor. Van votar en contra. Quedounos claro. Vale. Por que falamos dos centros escolares? Porque todos os centros municipais nos que presta este servizo esta empresa, os centros escolares son os máis sensibles, porque hai pequenos, hai menores. Mire se son sensibles, que están tendo moitos problemas para levar a cabo a súa función. Tal e como nos puidamos informar, este contrato leva non só todo o seu mandato, senón todo o mandato anterior sen que se saque a licitación. É dicir, cando menos 7, 8 anos. 7 ou 8 anos, sendo prorrogado de forma tácita, de forma totalmente ilegal. Sendo renovado de forma tácita polos gobernos dos que vostede formou parte, señora alcaldesa. Agora, neste momento, como presidenta desta corporación e alcaldesa de Burela. Algo totalmente irregular, tal e como especifica o artigo 29 da Lei 9/2017 de contratos do sector público, no que se di: os contratos subministrados de suministración e de servizos de prestación sucesiva terán un prazo máximo de duración de 5 anos, incluídas as posibles prórrogas. Non obstante o establecido nos números anteriores, cando no momento do vencemento dun contrato non se formalizou o novo contrato que garanta a continuidade da prestación que debe realizar o contratista, poderáse prorrogar o contrato orixinario ata que comece a execución do novo contrato. E, en todo caso, por un período máximo de, atención, 9 meses. Período máximo de 9 meses. Que van 7, 8 anos. Sen modificar as restantes condicións do contrato. Sempre que o anuncio da licitación, atención a todos, sempre que o anuncio da licitación do novo contrato se publique cunha antelación mínima de 3 meses respecto da data de finalización do contrato orixinario. Algo que, curiosamente,
atención, non sucede neste caso ni no caso do contrato de recollida do lixo, polo cal se está a cometer unha nova irregularidade manifesta. En ningún caso, di o artigo 29, da Lei de Contratos do Sector Público, en ningún caso, repito, se poderá producir a prórroga polo consentimento tácito das partes, que é o que se veu facendo ao longo do mandato anterior e ao longo deste mandato. Isto último, segundo se nos informou, é exactamente o que están a facer vostedes con este contrato de servizo, renovalo tacitamente, algo totalmente prohibido, tal e como acabamos de dicir. Polo tanto, o que o Grupo Municipal trae hoxe aquí non é unha cuestión menor. Trátase de que o seu goberno volva á senda da legalidade e faga as cousas como realmente procede. Posicionarse en contra desta proposta do Grupo Municipal Popular é posicionarse en contra da propia lei. Acabámolo de citar literalmente o que di a lei. Polo tanto, por que traemos o dos centros escolares? Por ese motivo, porque son os centros nos que hai as instalacións municipais nas que hai máis delicadeza, se queremos dicilo desta forma, para tratar para ser tratadas por mor dos menores. A situación é precaria. Os veciños e veciñas de Burela teñen que saber, é precaria. Ata tal punto é precaria que, segundo se nos informou dende a empresa, levan meses sen cobrar os insumos que debe pagar o Concello para que fagan a súa labor. Meses. Meses, Cando dicimos meses, máis dun ano. Asumindo eles o custe. E non só iso. Mire, se é precario que o señor Fernández Rei, precisamente o defensor de votar en contra desta moción, tivo a visita de algún director non hai moito, de algún dos centros escolares, e xa lle dixo a él que non se ia ir do Concello sen que lle facilitaran papel higiénico para os nenos, para poñer nos servizos. E o señor Fernández Rei tuvo que coller e ir compralo. Non hai moito, o que vai votar en contra disto, Fíxense, veciños e veciñas de Burela, se precaria a situación, que hai indicacións para que nos baños dos pequenos se poña a mitade de papel higiénico, porque xa non chega. Xa non chega do que se viña poñendo. Oia, non queren seguir votando en contra disto? Voten en contra disto. Se a excusa é que non se incluen as outras instalacións, iso non é excusa, porque as incluímos, non hai ningún problema. Incluímolas, non hai ningún problema. Pero non busquen excusas, Non busquen excusas para votar a favor dunha proposta positiva que vostedes tiveron tempo e tempo e tempo de resolver, anos para resolvela, e non o fixeron. E agora, curiosamente, como pasa habitualmente con vostedes, cando o Grupo Municipal Popular trae aquí esta proposta ou outras propostas ao Pleno, resulta que xa se están facendo. Xa están traballando neso. Que casualidade, Que casualidade. E ninguén sabe diso. Ningún dos afectados. Moitas gracias. Señor Fernández. Bueno, vamos a ver, eu o que non podo admitir aquí é que veña a contar trolas criminales, É que pleno tras pleno me poñendo en boca de xente que eu dixen, que eu fixen, pero isto non pode ser, isto é unha sinvergonzonería, isto é claro. Ven aquí a dicir que dixen eu un director. Para empezar, o Concello nunca na vida comprou produtos de limpieza para a empresa, porque está no contrato e temos que comprar a empresa. Eso para empezar. Nunca o Concello comprou o material porque está no contrato de non comprar a empresa. O sea que non entendo, de verdad, de onde saca usted esas falacias, esas mentiras, que ven aquí a soltas tranquilamente, públicamente, además, diante de todo o mundo. Bueno, diga yo ao director que veña aquí e que o diga, que me diga a miña cara. Só hai dos directores, Hai dos directores. Vamos, se quere, asunto deles é que yo diga a miña cara que foi eso verdad. Usted ratifica eso aquí? Ratifica eso? Non pode ratificarlo. Non pode facelo. Está contando mentira. É un mentiroso. Bien. Seguindo. Cando chegamos aquí no 2015, había unha empresa que se chamaba Pedra Salgada. Sónalle, señor Rouco. Non lle sona, verdad? Ou non lle interesa? Estaba sin contrato tamén, Como mitad dos concellos de Galicia teñen contratos caducados.
E tenos cerca, tenos do seu signo, Non lle vou poñer exemplos que é vostede bastante listo como para buscalos. Só pasa os concellos, é un funcionamento que non é o que queremos, evidentemente. A mí gustaría meter este contrato sacado. Pero ten os trámites administrativos que son os que son, e os tempos son os que son. E a mí gustaría meterlo sacado fai moito tempo. Levo moito tempo traballando neste contrato. Moito tempo. Por unhas circunstancias ou por outras, pois non se deu sacado adiante. Pero Pedra Salgada estaba co contrato caducado, pero non é que tu era co contrato caducado. É que non lle pagaba aos traballadores. Vaya follón cando chegamos aquí ao Concello. Estaba gobernando o PP, os seus. Estaba gobernando os seus. Entonces, claro, ahora, facemos un contrato torceado, o sea, deixamos outro caducado, un cacho caducámolo, e outro renovámolo. Eso é o que pretende vostede tamén. Non entendo. E así que xa lle digo, se hai un director que dixo eso, vamos falar con él e que o diga diante miña. Reto de aquí a que o faiga. Nada máis. Señor Pillado. Ben, vai por diante que me parece absolutamente impresentable que o señor Rouco expoña aquí a dúas persoas, dous veciños de Burela, conocidos bastante públicamente polo seu cargo que teñen, e que aparte me unha relación moi boa con eles, e parece moi feo o que acaba de facer de expoñer desa maneira a dúas persoas que os que cada veciño, o que cada pai de nenos que van ás escolas os poden coñecer. É bastante miserento pola súa parte. Logo di que falan que fan o de incluir o dos colexios, porque é onde hai menores, onde hai nenos. Entón, claro, digo, que pasa? Na unidade de atención temperá, que tamén está dentro dese contrato, non son nenos, nin son nenas. Non son menores, os da unidade de atención temperá. Na biblioteca e na Casa da Cultura non acceden menores. Eses non son nenos. Ou na Escola de Música e na Casa da Xuventude, que tamén están dentro dese contrato, eses non son rapaces, que tamén son, evidentemente, alumnos dos colexios. Na propia Casa do Concello tamén hai veces que vai nenos, por diferentes actividades ou porque son usuarios de algúns dos servizos, e tamén, porque son todos os servizos, todas as instalacións nas que temos o Concello, que están dentro dese contrato, van menores. Non ten sentido concretar só nos colexios, o que mostra é un total descoñecemento do funcionamento do Concello de Burela e das instalacións que ten o Concello de Burela. Sabe cando se compra o papel higiénico, pero non sabe se hai menores ou non hai menores na UAT, na Casa da Xuventude, na Escola de Música ou na Biblioteca Municipal. Ese é o nivel que temos na oposición, coa exposición que acaba de facer, xa se acaba de descalificar el só, e nós, evidentemente, estamos en contra desta moción. Señora Iruá. Sí, moitas grazas, señora presidenta. Ben, eu vou ser un pouco máis concreto, máis directo. É verdade que hai un contrato de limpeza dos centros, de limpeza de interior dos centros, que está caducado? Sí, é verdade. É verdade que esta empresa leva traballando en precario varios anos? Sí, é verdade. É verdade que a lei indica que hai que licitar os contratos para que se actualice o servizo e se poida exercer ou realizar cas mellores garantías posibles? Sí, é verdade. É verdade que o goberno do Concello de Burela leva incumplindo esta licitación do contrato? Sí, é verdade. Despois, a partir de aí, cada quen, o que dixen antes, construirá o seu relato para non estar de acordo, para estar de acordo, para pintalo de colores. Non sei, o que sí que me sorprendeu foi a intervención do señor Fernández, porque creo que aquí tiñamos, digamos, un acordo implícito en que non se podía falar de cousas anteriores á nosa situación actual como concelleiros ou como alcaldesa. Recordo que foi a propia alcaldesa que no instaurou, é cousa que eu respetei en todo momento, o sea, non se podía falar de nada anterior á súa toma de contacto. Sin embargo, o señor Fernández falou aquí ao señor Rouco dun contrato de 2015, que se non se acordaba, que se non sabía. Eu creo recordar que o señor Rouco comezou aquí en Burela en 2017, 2018, pode ser? 2019 incluso. E, sin embargo, o señor Fernández ofecouse en recordar eso do 2015, polo que entendo que ese acordo implícito de non falar das cousas anteriores da nosa situación, está quebrado. É pouco máis. Moitas grazas. Turno de peche, señor Rouco. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Gracias por este novo detalle. En plenos anteriores chamoume bocazas, hoxe chamoume mentiroso o señor Fernández Rei.
ese é o nivel dialéctico de quen non ten argumentos. E, por suposto, uneuse a súa labor o seu querido amigo, o señor Pilladomón, co de miserable. Gracias. Miserento, gracias. Gracias por esas lindezas. Pero despois somos nós os que faltamos ao respeto. Claro que sí. Iso é o nivel dialéctico de quen non ten argumentos para defenderse. Acaban de escoitar o señor Fernández Rey, recorreu, como acaba de dicir o señor Eiroa, a un contrato de 2015, facendo gala deso de "y tú más", para excusarse da súa neglixente xestión neste asunto. Lembro yo ao señor Fernández Rey que este pleno se está grabando, e que o que di que é mentira, bueno, vai no ver quen o fixo, e con quen o fixo vostede. Despois xa falarán vostedes dous, xa falarán e xa aclararán o que teñan que aclarar. Eu creo que falar de, señor Pilladomón, falar de algún dos directores dos centros escolares que defenden aos seus alumnos, oye, eu creo que iso non é expoñer negativamente a ninguén. Non é expoñer negativamente a ninguén, Están defendendo, facendo a súa labor, defendendo aos alumnos e alumnas deses colexios. Por certo, vostede mencionou o Centro de Atención Temperá, según nos temos entendido, se non nos trasladaron unha dos servizos que vostedes se queren desfacer. O próximo servizo do que se queren desfacer aquí no Concello de Burela. Bueno, parecenos ben que se preocupe por iso. Non busquen excusas. Non queren votar a favor, porque é unha proposta boa, unha proposta que trouxo o Grupo Municipal Popular, e despois queixanse de que non traemos cousas en positivo para Burela. Vostedes o que queren é seguir incumplindo a lei, como veñaron facendo ao longo de todos estes anos, porque tuveron anos, non é uns meses, é que son anos para resolvelo. E non o resolveron. E son vostedes, non xente que xa non está nesta corporación do ano 2015. Son vostedes os que están gobernando. Tuveron anos. A maiores desta cuestión que vostedes están a permitir que se preste un servicio de forma totalmente irregular, vostedes están a cometer neste asunto cando menos outra irregularidade manifesta máis, totalmente a sabendas. Tal e como manifestou a empresa, así nos dixo a empresa, así nos lo manifestou, vostedes son os responsables de facilitarlles os insumos, vostedes, senón porque habían a acudir a vostedes para pedírllelos constantemente. Segundo temos entendido, incluso creo que sale o tema en algún consello escolar. Non se tocou? Así o manifestou a empresa. Se a empresa ten mal entendido como é o contrato, pois deberán falar con ela. Bueno, o contrato, perdón, confundime, non existe contrato. Dende hai anos, non existe contrato. Existe unha irregularidade manifesta consentida, de forma tácita, e a sabendas. Os veciños e veciñas de Burela poden comprobar como, a pesares da publicación dun presuposto municipal histórico neste Concello, os gastos máis básicos e necesarios non son cobertos por este goberno. As débedas coas empresas non paran de acumularse, así como os incumprimentos de pago. Este é realmente o modelo Burela que quere exportar á Diputación? Este. Moitas gracias. Seguimos solicitando o voto a favor para este asunto. Moitas gracias. Ben, pídolle tamén, por favor, que solicite acceso ao expediente que está iniciado para esta licitación. Insisto en que o que dixo o meu compañeiro ao principio da súa intervención é que nós, por suposto, que estamos de acordo en que se saque a licitación pública de maneira urxente este contrato de limpeza. Procedemos a... pero completo. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor? 6 votos a favor, votos en contra, 7 votos en contra. Procedemos ao expediente 576 do ano 26, é unha moción do Grupo Municipal Popular instando ao Concello de Burela para que urxa ao Goberno de España a executar o gasto comprometido no seu día para a remodelación do cuartel da Garda Civil de Burela. Pasolle a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Paso a ler a moción. Tendo en conta as manifestacións públicas realizadas polo Sindicato Maioritario de Guardas Civís, denominado UGC, facéndonos eco das demandas trasladadas polo mismo en relación ás obras tan necesarias de remodelación do cuartel da Garda Civil de Burela,
as cales habían sido comprometidas polo Goberno Central a finais do ano 2021 e que estaban valoradas en uns 7 millóns de euros, o Grupo Municipal Popular do Concello de Burela propón a presente moción para a súa aprobación se procede por parte do Pleno Municipal con este punto de acordo, que o Concello de Burela inste de maneira urxente ao Goberno Central, concretamente ao Ministerio do Interior, a levar a cabo, sin máis demora, as obras comprometidas públicamente a finais do ano 2021, valoradas estas nuns 7 millóns de euros para a remodelación do cuartel da Garda Civil de Burela. Moitas gracias. Señor Fernández. Estamos a favor. Señor Pillado. Ben, un detalle, porque nós, estando a favor da moción, evidentemente, teñan perigo, chámanos a atención que, sendo o Partido Popular o paradigma da legalidade, se menciona aquí e se deixa entrever e se deixa ao descoberto unha ilegalidade. Aquí fálase do sindicato mayoritario de guardas civiles cando, según o que nós temos entendido, según das leis orgánicas 11/2007 e 11/1985, está prohibido que a Garda Civil teña sindicato. Pero nós, isto é unanimidade, tranquilos que nós estamos a favor. Señor Eiro. Gracias, señora presidenta. Nada que engadir. Señor Rouco. Sí, moitas gracias por este apoio maioritario. Oiga, solamente unha puntualización. Se ten algún problema con iso, señor Pilladomón, fale con eles. Fale con eles. Se considera que están cometendo unha ilegalidade, oye, fale con eles, a ver que lle din. Nada, polo demais, moitas gracias polo apoio desta proposta. Señor Fernández. Nada, pois, visto que estamos aquí para defender os intereses de Burela, non son os intereses partidistas, como demostramos, pois votamos a favor da moción. Señor Pillado. Evidentemente, nós, como isto é positivo para Burela, estamos a favor. Nós, eu non teño nada que falar cos gardas civiles, que os que din que se están sindicando, están cometendo unha ilegalidade, son vostedes, pero nós, nada máis longe das miñas intencións comunicarme para iso con eles, non se preocupe. Señor Eiroa. Gracias, señora presidenta. Nada que engadir. Turno de peche para o señor Rouco. Sí, moitas gracias, nada. Agradecer a boa sintonía nesta proposta, lamentamos profundamente que na anterior non fora así e nada máis, esperamos que sea positivo e que se poda aclarar esta cuestión e se poda remodelar o cuartel da Garda Civil de Burela. Moitas gracias. Votos a favor da presente moción, unanimidade. Ben, pasamos entón ao turno de rogos e preguntas. Pásolle a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. Non sei se as vai contestar hoxe ou non, pero temos unhas cantas. Os veciños e veciñas de Burela estuveron observando estes meses varias cousas. Veciños da nosa vila queren saber como pensan controlar o Concello se os vehículos estacionados nas múltiples zonas azuis rebasan o tempo de estacionamento de cara a posibles sancións. Que comprobante van a ter os usuarios desas zonas de que iso é así? Outra pregunta que nos trasladan, veciños da rúa Curros Enríquez queren saber se pensan poñer algún contedor do lixo nesta rúa tal e como estaban dispostos antes. Non din na mesma posición, pero sí na rúa. Vale? Outra máis que nos trasladan, existen numerosos contedores do lixo ao longo de Burela que están claramente danados e impactados por impactos que sufriron e, a pesares de levar meses así, dende o Concello non se fai ningún ademán por arranxalos ou sustituílos. A que se debe esta deixadez do goberno local? Outra pregunta máis que nos trasladan, como é posible que o sistema de citas previas, isto é interesante, que teñen disposto no Concello para poder acudir aos diversos departamentos non teña previsto os días festivos e se lle asignen citas igualmente aos veciños e veciñas da nosa vila? É unha cousa que deberían revisar. Hai numerosas prazas de aparcadoiro en Burela pintadas por polo goberno non, pero sí neste goberno, para persoas de mobilidade reducida, cando en ningún caso cumpren coas especificacións técnicas para este fin. Por exemplo, a que está na rúa Pardo Bazán, a carón do que foi o antigo centro comercial. Poñémoslle un exemplo, hai máis. Para que están a empregar o seu famoso plan de mobilidade, ademais de para eliminar zonas de aparcadoiro en Burela, para darlle un retoque cosmético á nosa vila. Porque, dende logo, para facilitarlle a vida aos veciños e veciñas do noso Concello non é. Hai moitas, hai varias, revísenas que non cumplen ca normativa, revíseno. Que máis?
falando de aparcadoiros, mire, aparcadoiros e cargas e descargas indícanos que están mal situados e mal marcados preto dos pasos de peóns que impiden a visibilidade peonil no caso de que esteñan ocupados. Hai varios, en Rosalía de Castro, por exemplo, hai algún. Hai non sei máis sitios, hai que revisar por aí. Mira, aquí, donde un dos que se queixan, preto da rotonda esta do Donuts, que hai aquí en Eujo Garay, tamén se queixan deso, que cando hai un vehículo de carga ou descarga, os peóns non se ven, e calquer día vai acontecer unha desgracia. Nas beirarrúas da rúa do Marqués de Sargadelos e do Ramón Farré xa caeron varias persoas nos últimos meses, rompendo tibias, peroneais, etc. Segundo nos indicaron, os afectados en todos os casos foi polo esvaradizo que está o suelo da beirarrúa. Que pensan facer para mellorar a seguridade peonil nestas rúas? Isto xa ven de vello, porque isto xa se intentou arranxar, xa hai tempo e non está funcionando. Que nos preguntan aquí máis? Sí, parece ser que vostede fixo un anuncio de que ia haber un compromiso de colaboración con Cabo Verde. Cando afirmou isto, a que administración se refería? Ao Concello ou á Deputación? Cal das dúas ia asinar ese convenio con, entendemos que, co Goberno de Cabo Verde? E despois, que máis? Aquí. Existen varias asociacións de Burela que optan a subvencións municipais por concurrencia competitiva que se nos queixaron de que a dotación económica cada vez é menor, tendo elas cada vez máis puntos cando menos os mesmos que tiñan cando comenzou o seu mandato. Queren saber por que está a suceder isto. Cando pensan solucionar a problemática das ratas que hai na zona de Rosalía de Castro? Dende decembro que estiveron por ali, nada se solucionou. Canto máis pensan seguir arrastrando os pés neste asunto? Tamén nos di algún veciño pregúntase se teñen garantía os semáforos que puxeron últimamente, porque moitos deles xa non funcionan os LEDs. Non sei se deron de conta. E despois, para rematar, un rogo. Algúnha veciña xa nos trasladou unha vez máis a necesidade de que este goberno debe de facer presión para mellorar a sinalización de Burela nos desvíos e rotondas das estradas principais que comunican a Mariña co resto da comunidade. Nesta ocasión, trasládanos a necesidade de que se melloren a mesma nos desvíos principais vindo de Mondoñedo. E pola nosa parte nada máis. Moitas gracias. Ben, señora Iroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Eu serei máis breve. Como rogo, coméntanos os veciños que, por exemplo, nas rúas céntricas de Rosalía de Castro, Pardo Bazán, sobre todo na zona do parque, a circulación dos vehículos é un pouco complicada e nos cruces pois hai pouca visibilidade. De feito, xa houve varios incidentes con colisións de vehículos neses cruces. Coméntanos se podemos rogarlles que, aparte da sinalización vertical que hai nos cruces, exista tamén sinalización vial nas rúas, cos stops marcados, con as liñas de detención, para que facilitar un pouco máis esas incorporacións e evitar eses incidentes. Despois tamén nos gustaría saber se xa acabaron de pagar o expediente de expropiación dos terreos de Vista Alegre, ese expediente de expropiación das fincas pola parte de arriba dos colexios, e xa remataron de abonarlle aos propietarios esas cantidades. Tamén saía na prensa unha nova que decía que as cámaras de circulación rexistraban as matrículas, que non multaban, que non tiñan velocidade de radar, pero que sí que rexistraban as matrículas, e causanos curiosidade saber cal é a razón por que se rexistran esas matrículas e de quen é propiedade eses datos e a donde teria que dirixirse as persoas que quixeran consultar esa información. Unha pregunta sobre o primeiro punto da orde do día, xa que o que se aprobou foi a cesión de 10 anos do local da Rúa do Río á Federación Galega de Fútbol, e aprobouse tamén facer un convenio de
un convenio para este trámite. Queríamos saber se ese convenio vai vir a aprobación a pleno ou simplemente pois vostedes xa o van facer e o van diseñar e o van aprobar sin que pase por o pleno a aprobación. E nada máis, moitas grazas. Ben, contesto primeiro ao Partido Popular. As zonas azuis, o comprobante, o sea, preguntaba que como se gestiona, non, este asunto. Non hai máquinas, son zonas gratuitas, son, como sabedes, de 1 hora en todas as bolsas, excepto o aparcamento que se creou novo na farmacia que temos na General, en Arcadio Pardiñas, xusto para ir ao río, onde se puxeron os pasos de peóns. Están funcionando ben, sen ter parquímetro, sen ter que estar encima. O comprobante, se un policía local detecta que pasa pola zona con fotografía, están X coches con X matrículas e pasa dali a 1 hora, as fotos da policía, a aplicación da policía local pon a fecha e pon a hora. O sea, a aplicación das multas de calquera sanción. Sería o comprobante que habría. Se alguén ven e dice sancionáronme nunha zona azul e a tal hora eu non pasei d'1 hora, a policía local vai ter o comprobante de que sí. De todas formas, insisto, isto non se está dando porque a verdade é que están funcionando ben, igual que as zonas rojas, por exemplo, dos Vica e Rinca, e confiamos no bo facer das persoas. Curros Enríquez, a rúa que se fixo de novo, non ten espazo para contenedores. Os veciños e veciñas que nos preguntaron xa lle lo trasladamos. Xusto na rúa non se van a colocar os contenedores, fixanose 2 isletas que están moi cerca de cada portal, teñen que camiñar uns metros. Contenedores dañados, pois onte mesmo mandei eu fotos ao grupo, temos un grupo coa empresa concesionaria que é Urbaser, e todos os contenedores que imos vendo, igual que cando tiran mobiliario e non estaba avisado, que tamén nos ocorreu esta mañá, creo que mandamos ao grupo, vanse cambiando. De todas formas, se hai algún en concreto que non teñamos detectado, pois agradecemos que se nos envíe para proceder á renovación. Citas previas en días festivos. Bueno, como está o informático que sempre nos acompaña o día de pleno, Piqueras, que está xusto fora desta sala, pois que o revisen, porque desde logo se está ocurrindo eso, pois é un erro da aplicación. Prazas de persoas con mobilidade reducida, tamén agradecería que se hai algunha que se concrete, que non lo rexistren, que non lo fagan saber. En principio as prazas levan un informe e deberían cumprir, non sei a que se refire en concreto, de que parte da normativa non están cumprindo, pero se é así, agradecemos que non lo fagan saber para revisar a praza en cuestión. Fala dunha ao carón do centro comercial, non sei se é a que está preto da biblioteca ou, bueno, a que sexa, agradecemos que non lo fagan saber para que se revisen. De todas formas, pedirei á policía local que revise as que están ao redor ou a carón do centro comercial, do que era centro comercial. Aparcadoiros e pasos de peonís en Rosalía de Castro, aquí falaba de seguridade. É certo, hai unha nova normativa desde xullo do ano pasado que xa vela por esta seguridade, entón agora non os anteriores, pero todos os pasos de peóns que se melloran ou que se cambian, sí que teñen que ter 6 metros de distancia onde non poden aparcar os vehículos. Eso vai a facer que haxa menos aparcamentos porque se aparcan moi encima do paso de peón, pero garante esta seguridade. A maiores, imos a licitar, espero que dentro de pouco están nos facendo un proxecto que tamén viña incluído no plan de mobilidade, que é un plan de orellas e de seguridade para varios pasos peonís de Burela, en diferentes zonas, que é elevando os pasos, que é o que fixemos na General, nos 2 pasos de peóns que se puxeron, é un plan de orellas, e as orellas recollen, xa está así, todas as obras que estamos acometendo xa levan ese plan de orellas, que é ou a obra que vamos a facer en Arcadio Pardiñas tamén na General, a acera, digamos, que se abre e recolle o paso para que ti, cando vas a mirar e a cruzar e mirar á dereita ou á esquerda, non teñas vehículos, xa tes o que é a calzada.
Entón, eu totalmente a favor disto, e sí que é certo que en Burela había bastantes cuestións que inseguras. Neso estamos. A rotonda, doume conta do carga e descarga e pasa un pouco o mismo, estou de acordo que o que cruza hacia a ponte, como ten ali ese carga e descarga, donde estaba a floristería de María, pois pasa un pouco o mesmo. Teríamos que ampliar a acera e facer aí unha pequena obra para poder cruzar con seguridade, formar a parte deste plan de orellas. En Ramón Farré tamén é verdade, aínda o falaba co compañeiro Mario que vive ali, porque me dá moitísima... De verdad, cada vez que cae algunha persoa, de feito estivemos ali, renovamos todo o pavimento para que cumprira todo o que se ordenan os técnicos que ten que cumplir, pero puxemos barandilla, miráronse varias cuestións, invertimos, pero sigue sin funcionar, e o concelleiro de obras que me está mirando ten orden directa de cambiar o pavimento, de poñer máis barandillas, de facer o que sexa, xa o sabes, de ampliar a acera, dixenlle fai o que teñas que facer porque non está funcionando. Anuncio de compromiso de colaboración de Cabo Verde, estivemos en Praia, que é a cidade principal. Ademais, teño que dicir que tivemos a sorte e o orgullo de estar en Porto Mosquito, que está como a 20 minutos da cidade, e de Porto Mosquito son a maior parte de persoas de Burela, que foron ali, é unha aldea mariñeira maravillosa, tanto a compañeira Patricia Hijo como eu pois puidemos estar ali, coñecer a familiares de persoas de Burela e ver as casas que están facendo pois co que conseguiron aquí, non? Despois de tanto traballo durante anos, queren hermanarse con Burela. Ese non é unha colaboración económica, sino que é pois estar en contacto directo. Están preocupados sobre todo porque os nenos e nenas abandonan os estudios demasiado novos. Querían de alguna forma estar como en contacto con nós para evitar empezar por esa colaboración a través dese irmanamiento, non? E facer proxectos dese tipo coa Concellería de Inmigración. Que máis? Concorrencia competitiva menor. Concorrencia competitiva é certo que aínda que a bolsa sexa económica, sexa igual, hai veces que o reparto non é igual porque dependes do resto de entidades que concurren contigo, non é como unha subvención nominativa que sempre tes 2.000 euros de subvención nominativa, pois sabes que son 2.000. Nunha concorrencia competitiva, se hai 35.000 euros na bolsa, igual un ano concorren 8 entidades e o seguinte ano concorren 10, por exemplo. Entón nunca sabes realmente se vai ser maior ou menor a cantidade. Sería por isto, e se esa entidade quere saber algo en concreto, habría que ir á comisión de valoración e mirar os puntos para ver as bases en que sumaron ou en que restaron, é o que se podería facer. As ratas de Rosalía de Castro é outro problema, é certo que se foi ali coa empresa e que estamos aumentando en aquelas zonas onde os veciños e veciñas nos chaman, aumentase. Non sei se a empresa Espina e Delfín iba a ir polo tema este do sumidoiro, paso a palabra ao concelleiro de obra. Si, xa estamos, xa veo outro pleno. É moi importante, neste caso, para Ángel, o problema, efectivamente, están encargadas unhas rejillas novas, máis estreitas para poñer ali, pero dependemos do taller e dependemos tamén de ter tempo para ir colocalo ali. Pero que están encargadas, confirmado co encargado, que xa estaban encargadas daquela. Ben, rejillas encargadas. Garantía de semáforos? Entendo que sí. Fala, por favor, co responsable de electricidade do Concello, Ramiro, e se hai LEDs que non funcionan, que pode pasar, fora de que haxa garantía ou non, pode pasar. Houbo bastantes temporais, pois agradecemos o aviso para solucionalo. Necesidade de sinalización en estradas na Mariña. Isto, é unha petición que facemos a Carreteras do Estado, ao delegado do Goberno, ao subdelegado do Goberno. De feito, aínda viño outro día hacia Burela e mándolles fotos todos os días porque eu quero que poña Burela na autovía. Eu quero que poña Burela en todos os sitios. Que pasa? Que, van a intentar, eu estou intentando que o poña asimilando ao hospital porque hai unha normativa que di que só se pon ao principio e ao final do ramal. E nós estamos no medio. Pero como tamén aparece Viveiro e aparecen outros, pois eu estou intentando presionar, non quero que eliminen Viveiro, pero quero que apareza Burela.
teño peticións por escrito, e falolle, o sea, cada vez que me ven dicen Burela na carretera, pois sí, quero que aparezca Burela na autovía, a ser posible. Finalicei coas do Partido Popular, vou con Son Burela. Rosalía de Castro, circulación, anotei eu, cruces, incidentes e pouca visibilidade. Sinalización vial, poñer stops e detección, pasareillo ao jefe de policía local porque eu estou a favor. Creo que queda claro que é unha aposta decidida a de velar pola seguridade e un pouco os cruces tamén o que decía o compañeiro do Partido Popular. Pagar expropiación. O primeiro expediente sí, xa se pagara en decembro non deste ano, senón do anterior, e despois nos seguintes meses aquelas persoas que non puideran acudir a ese momento no que se repartiu a todos. O segundo todavía non, porque tivo problemas de titularidade de finca, entonces todavía non puidemos depositar o diñeiro hasta que toda a documentación este correcta. Cámaras, si rexistran matrículas, pero o que pregunta é como poderían as persoas consultar esta información. Claro, isto non funciona así. As únicas persoas que teñen acceso a eso en este edificio é a Policía Local e só se pode acceder a esta información se ocurre algo. Eles traballan coa Garda Civil, igual que se piden imaxes de calquera cámara que hai en Burela cando corre calquer suceso, cando hai un roubo, cando chocan contra algún vehículo e a persoa se dá a fuga, entón a Garda Civil, pois claro, en multitude de ocasións nos viña a preguntar se tiñamos cámaras, non tiñamos, e vai preguntar pois por todos os negocios que xa se sabe onde hai, ou as cámaras do hospital ou as cámaras do porto, non? Que son as que tiñamos. Entón, solamente se accede á información cando pasa algo. E a lectura de matrícula pois é por facilitar, simplemente, non? É un dato máis, a parte da cor do vehículo, son capaces de ler. Tamén a Garda Civil a veces está interesado en que vehículo entra e que vehículo sale de Burela para ter ese control se ocurre algo. De todas formas, se queren máis información, porque o que máis información ten neste momento é o xefe da Policía Local en canto a todo o sistema, porque é o encargado do mismo. E o convenio sí, tal e como poñía o asunto do pleno, sí que é unha... O sea, algo que me ateñe en este caso a min e será unha proposta da alcaldía. Sen máis, moitísimas gracias aos que estades... Perdón, a pregunta era se vai traer a pleno... Non é competencia da alcaldía, non se trae a pleno, non é necesario unha competencia da alcaldía. Señor Fernández, porque se me nombrou a mí aquí públicamente. Sí. Pode contestar por alusións. Sí, non me dou conta de que se nombrara, pero pode... Aquí nombrouse este concelleiro. Sí, claro. Cando se vai unha pregunta ao Grupo Municipal Popular en relación a todos os veciños, é unha problemática que non ten este concelleiro. É unha problemática que teñen todos os veciños dese tramo da Rosalía de Castro. Só eu quero deixar claro, porque el referiuse na máis que este concelleiro. Nada máis. Nada, moitas gracias. Mira, non estaba atenta. Non, pedir disculpas porque efectivamente ten razón. Dixo non porque fuches tú que falei, pero non... Nada, moi ben. Entendo que non era a mala fe. Nada máis, moitísimas gracias e que teñades un feliz xoves.